Preguntas cortas con Simón Lamas. Unha palabra que te defina. Persistente nos meus obxectivos. O teu xogador favorito na infancia. Gustaba moito Freddy Canuté, un dianteiro do Sevilla. O teu mellor momento nun campo de fútbol. Pois probablemente a victoria en Villagarcía no playoff. Creo que aí nos dimos conta de que podíamos fazer algo grande. E o teu peor momento? O descenso, o día do Pontevedra hasta agora, pois foi o peor. Un espello para ti, ao que mirarte como adestrador. Va a ser fácil, Gil Sanz, porque me axudou moito, porque creo que vemos as cousas moi parecidas e creo que foi un grande apoio en moitos momentos da miña corta carreira, ainda como adestrador. De que equipo eres? Son do Vilalbés e gustame moito o Depor. O mellor futbolista o que adestraches? O mellor futbolista o que adestrei Villares. O mellor futbolista contra o que xogaches, contra o que te enfrentaches. Enfrenteime cando era xogador a Dani Carvajal. Na parte, eu era extremo esquerdo en aquel partido e o lateral dereito e me costou, corrí moito, viño o número moitas veces. Unha serie que che guste? Diría House, aunque non son moito de series, pero... É unha película? Pois cando era máis xoven vía moito Airbag, unha película que me gustaba moito. Unha comida que che guste? Os percebes. E para acabar, un consello de vida? Bueno, eu animaría a todo o mundo a facer aquilo que lle gusta ou intentar dedicarse a aquilo que lle guste, porque creo que iso ten un valor incalculable.